Por primera vez Ourense tendrá edición del concurso de pinchos en primavera y por primera vez los artistas ourensanos están invitados a presentar un diseño para el cartel. El ganador se llevará 300 euros. O concurso que celebramos en novembro no marco das xornadas gastronómicas no que participaron máis dunha treintena de establecementos, 17 con pinchos ou tapa e outros, por suposto, con menú, en no que se contabilizaron máis de 14.000 votos emitidos por os propios clientes. Foi o que nos animou a facer unha edición agora en primavera que coidamos que terá aínda moita máis participación tanto dos usuarios como dos propios establecementos, non? El certamen tendrá lugar del 9 al 22 de mayo. Habrá dos variedades de pinchos, el tradicional y el de diseño, y se prevé que la participación de los hosteleros sea muy numerosa. A través de Sabores do Outono en noviembro, que as castañas vimos a alta aceptación despois de 3 anos que dentro da ciudadanía e a propio cliente nos pide máis accións deste tipo.